de maravilla, estamos moi contentos. Esta noite non podemos ir para a cama, mas é igual, vamos fazer un baile. E estamos cortando as flores para fazer a alfombra. Há que estendelas por o solo, para que queden moi bonitas, moi guapas. Ya llevamos un mes y estamos diariamente, dale, porque es un trabajo que hay que hacer para beneficio de todos. Estamos aquí hasta que acabamos. Cuando acabemos, después echamos unas charlitas, estamos reunidos todos aquí y después cada uno se va para su casa, mientras los demás están arriba haciendo las alfombras. El trabajo lo hacemos con todo el cariño del mundo para que todo salga bien. Ahora, después ya depende de que el tiempo esté bueno, ¿no? Esperemos que sí. Levábamos toda a tarde pendente. En este caso non estamos pendentes das alfombras, porque aquí xa están os alfombristas moi preparados, pendentes do ceo. E, desafortunadamente, choveu e chove. Pero iso sí, os alfombristas siguen traballando, porque van a rematar o seu traballo e, ao rematar a noite, as alfombras estarán feitas. Deixámosvos con eles. O traballo do alfombrista é duro, moitas horas sin dormir, deseonllos colocando flor por flor. Moitos deles xa teñen o traballo casi feito, pero a outros, como os nosos compañeiros de a dereita, aínda lles queda un largo trecho. Estamos a facer unha alfombra floral a ver se terminamos porque estamos tardando moito. Hai que ter paciencia porque a dos maiores é moi compleja, pero a nosa era bastante fácil e pequena, polo tanto terminamos antes. Vamos a ver, levamos a alfombra francamente ben, temos un equipo fantástico, nuestra alfombra es de las pocas que siguen con la tradición de pétalos de flores y tenemos una particularidad, que nuestro portal para deshojar es gente de 70 a 92 años. Nosotros, los niños vienen a perfilar y en el portal todo es gente mayor. Bueno, pero que estou a mirar ahora que tedes unha media de xente moi nova na alfombra. É unha maravilla mirar a rapaces tan pequenos. Muy nova. Tenemos dos fases, la primera fase que es la que se marca, que fueron niños todavía más pequeños que ahora. Y ahora ya están estos niños que entre 9 y 11 años serán los futuros alfombristas y ya son los que colaboran en la alfombra. Perfilamos as alfombras e despois as decoramos para que despois pola mañá podan pasar a xente por encima. Que hora vos vades a acostar hoxe? Porque hoxe é así como que vosos pais vos deixan acostarvos moi tarde. Como sempre. Non sei, ás 4 ou 5 da mañá, 6, 7. Cando rematemos a alfombra. Bueno, que ten de especial esta noite? Vos encanta? Sí. Porque podemos decorar, entón divertímonos porque tamén quedamos con nosos amigos e facémolo xuntos.
Sí, a verdade é que nos gusta moito. Son daqui, nacido aquí en Ponteareas, e a verdade é que son moitos os anos que levamos sempre asistido a este tema das flores, sí. Que vos gusta? Como vedes este ano? Sí, a verdade é que moi ben. A chuvia está acompañando, que parece que non cae moita, cae agora unha pouquiña, pero vale, favorecelle un poquinho as flores para que estean, aguanten ben toda a noite e estar ben. Normalmente que estades hasta o final, mirades as alfombras rematadas. Mirámoslo así pola a noitiña, e despois pola mañá, como hai moita xente, e xa somos daqui do pueblo acostumbrados a miralas, pois a verdade que a veces aguantamos a procesión e a veces non. Que vides todos os anos a mirar as alfombras, a traballar xa se mira que non moito, non? Pero bueno, Traballar no solamente a ver como están e nada máis, a pasar o rato. bueno, presumimos do Corpus, nos gusta. Sí, nos gusta, é unha tradición que nos gusta, sí. Eu levo 22 anos vivindo aquí e sígueme gustando todavía isto. Son preciosas, son bonitas, a xente ten que vir a vivilo, aquí é onde mellor se mira, pois pasando a noite con esta xente que leva moito traballo durante un par de días, pois está moi ben, está moi ben. Unha pena que o tempo, pois a ver se lles axuda, porque bueno, dispor do traballo que levan é unha pena que lles veña a chover, sí. E somos os que quedamos hasta a última hora para mirar como se fan, mañán pola mañá nos despertamos. No, eu son das que veño a dar unha voltiña e despois, entonces, mañán pola mañá me gusta velas acabadas a primeira hora da mañán, que hai poquinha xente, me gusta velas feitas a primeira hora.